corrixir as numerosas deficiencias que presenta o servizo de transporte público no municipio. Ese é un dos principais obxectivos do Goberno de Ribeira, que dende a súa chegada adoptou unha serie de medidas para exixir á empresa concesionaria do servizo de autobuses o cumprimento das bases do contrato. Sabemos que se seguen registrando moitas incidencias con ese servizo esencial para a poboación de Ribeira, sobre todo para aquelas persoas que viven nas parroquias e teñen que acceder ao centro de Ribeira pois para traballar, facer os recados, baixar as citas médicas, etc. Non? Nese sentido, dentro do Goberno Municipal de Ribeira, demos instrucción á Policía Local de que vixíe o cumprimento do contrato, que non se produzan retrasos considerables nas liñas de transporte público e que efectivamente os autobuses pasen na hora que marcan os seus horarios. Ademais de intensificar a vixilancia sobre o cumprimento de horarios e frecuencias, o Concello de orde a Policía Local de sancionar os autobuses estacionados na parada central, posto que se trata dunha zona autorizada únicamente para carga e descarga de pasaxeiros. Sen embargo, nos últimos días o Concello comunicou á Policía Local que deixe de tramitar as multas, posto que estaban recaendo sobre os condutores e non sobre a empresa. A empresa non se está facendo cargo desas sancións e que ya se está transferindo directamente aos seus traballadores. Dende o Goberno Municipal de Ribeira consideramos que iso pois, non é asumible, non? Unha empresa que lle obriga aos seus traballadores e traballadoras a deixar o autobús nesa parada de autobuses no centro urbano de Ribeira, pois debería tamén asumir as consecuencias desas sancións que estaba poñendo a Policía Local. Ao ter coñecemento de que esas sancións están recaendo directamente nos traballadores, pois dentro do Goberno Municipal paralizamos esa orde porque non queremos prexudicar aos traballadores que non teñen ningún tipo de responsabilidade para pois asumir esas consecuencias, non? Entendemos que se a empresa dá a orde de deixar os autobuses fora na vía pública, pois tamén debería ter asumir esas consecuencias de pagar as sancións correspondentes. Entendemos que Monbús debería ter unha nave onde poder deixar os autocares e non no centro de Ribeira, na entrada principal ao noso concello, pois que deixen os autocares polas noites.